Bueno, para facer as imaxes que teño ao meu redor fai falta descargar esta aplicación que se chama Aurasma. Unha vez descargada podes disfrutar de todas as súas posibilidades. Imos ver como funciona. Primeiro, tens que crear unha conta en Aurasma. Unha vez creada, só tens que darlle ao signo máis. Capturar a imaxe a que lle queres facer a realidade aumentada. Podes cargar o teu vídeo dende o teu dispositivo ou podes gravalo directamente. Chantaxe emocional. Faiche creer que ti és a responsable da súa felicidade. Agora dámoslle a usar vídeo. Poslle o nome e daslle a listo. Damoslle a siguiente. Nombre referido, pomoslle o canal ao que queremos adjuntarlo, que é violencia de xénero. E damoslle enviar.